inicio, ¿no? Y bueno, no tengo suficientes palabras para agradecerle todo el trabajo, todo el impulso, todo el compromiso, toda la colaboración que desde hace 9 años, que se dicen pronto, 9 años viene desempeñando en su cargo como concejal de Igualdad, Bienestar Social y un largo etcétera, que tiene empleo, educación, bueno, no sé, ahí es una titulitis esa muy larga. Pero hoy aquí vamos a hablar de igualdad y de bienestar social. Señora Amalia Goldar, acompáñeme, por favor. Como ya dije antes, son 9 años que venimos trabajando estrechamente, muy estrechamente. Yo, como bien ha dicho nuestro alcalde, soy una pejilguera y cuando veo una puerta medio entreabierta le abro de par en par y entro como un elefante en una cacharrería y digo, estoy aquí, quiero hacer eso, necesito esto. Y desde el otro lado me dicen, a ver, ¿qué quieres ahora? Me escuchan, que eso se agradece porque no siempre pasa. Discutimos, no siempre estamos de acuerdo, porque a veces no hay posibles, pero el hecho de que te escuchen y que haya acercamiento y que haya interés, bueno, vamos a ver cómo lo podemos encajar y hacer, ya es la primera parte de que se abra la puerta. 9 años, Amalia. Se dice pronto. Sí, 9 años. Y hemos currado, ¿verdad? Sí, sí. Sobre todo a nivel vecinal y sobre todo a nivel de educación, porque hacemos muchas cosas en los centros escolares, desde infantil, primaria hasta secundaria, gracias a la aportación de la Secretaría Xeral de Igualdad, con una serie de ayudas que sacó recientemente para las escuelas de familias y los padres, pero antes de eso, 9 años currando desde el Concello de Astrada. Y aquí la jefa es la que me quiere poner siempre el freno, pero nos entendemos bien, nos queremos. Entonces, bueno. Uno tiene que tirar, otro tiene que parar. Es un juego, porque si no sería aburrida la vida, ¿no? Bueno, muchas gracias. Todo para ti. Muchas gracias. Bueno, antes de nada, bons días e gracias a todos por asistir a estas jornadas, ao primer congreso de FEMUPO, perdón. Estades na vosa casa, un honor que na Estrada pois teñamos este acto, esperemos que, ir evidentemente, seguramente rondando por varios concellos máis, pero, esta sempre será a vosa casa, aquí sempre tendes a porta aberta para colaborar, facer, encontrarnos, aportar, traballar e tamén divertirnos un pouco, se fai falta, un poquinho de todo. Eu, como do que me dixo, tens que falar algo, sabe que a mí en público, a mí ainda me costa falar e que vayan pasando alá 9 anos. Por eso lo agradezco máis. Tamén o sabe o meu alcalde, que isto de falar en público ainda non levo nada ben. Me gustaría falar un poquinho, como dixo Kim, foi unha cosa que falamos, asistín a ese primer congreso, que decía, estou alucinando, es decir, as asociacións nos sitios van aos sitios, pero non é cuestión de, a veces pouco é cuestión de cartos, é cuestión de poñer algo de medios, pois deixar un local, axudar falando na radio municipal, vai ali, explica o programa, axudando a facer os pequenos carteles, non se trata de, solta un cheque en blanco e fai con isto que queiras, non. Entonces, cando me decía, pero que non había maneira en moitos concellos, a mí extrañaban, porque ben falamos aquí, este é un tema que está por enriba de cualquier ideoloxía. Neste concello que podemos presumir, como ben dixo o alcalde de toda a corporación, independentemente que cada uno pode pensar, hai 4 forzas políticas ahora mesmo representadas, chega o día de igualdade da muller, da manifestación institucional, chega o día da contraviolencia de xénero e sempre fomos capaces de consensuar unha moción, un texto, porque creo que é importante demostrar unidade desde o punto de vista institucional. É dicir, nós moitas veces escoitas, hai que facer institucionalmente unha postura, pero se nosotros mesmos, os políticos, que dependen de nós facer as políticas, poñer os medios, non somos capaces neste tema tan fundamental que estamos xogando ca vida de moitas mulleres, pois un pouco podemos pedir á sociedade despois que eles se unan, se non somos capaces de unirse. Se non somos capaces de unirse 20, vamos a pedir que se unan 2000. Bueno, pois é complicado, non ten moita lógica. Entón, a veces hai que deixar certos sectarismos, digamos, e poñer en común o que é importante, que en este caso a igualdade que levará. Non creo que tan, como decía aquele día que estaba Susana López, se non me equivoco, non vai a ser un camiño rápido, evidentemente, hasta que deixe de existir a violencia de xénero, non sei se o mellor podemos ver ou non sei, pero evidentemente a igualdade e a educación, polo menos do punto de vista deste concello, é fundamental para lograr ese paso.
Así empezou un pouco toda esa relación realmente con Quim. Nos xa levamos 5 anos facendo unha serie de programas nos centros de educación. Empezamos en secundaria porque entendimos que, bueno, os docentes 13, 14 anos estaban un poquinho máis maduros para entender certas cousas, pero chegou un momento que estamos incluso con rapaces de primaria, incluso de infantil, é dicir, e son capaces de aceptar e entender conceptos como igualdade, respeto, solidaridade, é dicir, é a base, a educación é a base, evidentemente non é unha garantía 100%, é dicir, por moitos portos que poña sempre pode haber algunha manzada podrida no cesto, non, eso é inevitable, pero si poñer os medios. Entonces nós entendemos que o Concello ten que estar, non pode estar alleo ás políticas sociales, ás políticas de igualdades, hai que traballalas, independente da competencia legal, veña dunha administración autonómica, dunha estatal, cada un no seu campo. Debe poñerse os medios para que esas políticas sean visibles a nivel cercano, porque o Concello ven a xente en canto ten un problema, ven hasta se lle cambian o médico do ambulatorio, é dicir, estamos aí para todo, a veces las axudado máis, outras veces las axudado menos, pero tens que, como di Quim, escoitar, e ver hasta onde has chegado, e se das, tens que chegar. En igualdade, nós temos o Centro de Información á Muller, temos aquí a Rocío, que leva a parte xurídica, e a Marga de la Calle como coordinadora do centro, que tamén fan un traballo excelente. Se non me equivoco, creo que atendemos unha media de 500 mulleres ao ano, e facemos un montón de actividades nos centros, cas familias, cos nenos, porque creemos en esa política de cercanía, en esa política de educación e de prevención. Eu creo que o sistema está bastante completo en canto, pues, por desgracia, pasa o que pasa, vale? É dicir, unha vez que, por desgracia, hai unha situación de violencia, a parte de psicología, a parte social, a parte xurídica, a parte policial, a parte sanitaria, está ben engranada, é dicir, si vai funcionando. O que pasa que, bueno, o mal maior xa non o das evitado, evidentemente, non? Pero se unha muller ten, ahora mesmo, vítima de violencia, eu creo que hai un engranaxe social na sociedade que si lle permite estar amparada. Non sempre acertamos, non sempre será chegado, pero a gran maioría das veces si se dá. O problema é evitar chegar a esa situación. Eso, desde o meu punto de vista humilde, mas eu creo que falando con Quim, e bueno, que nos conoce o traballo que vemos facendo aquí o ve, é basicamente a educación. A prevención, educación nos valores de igualdade. Unha vez que nos respetemos e sabemos aceptar os demais como son, cos suas diferencias, mellores ou peores que as nosas, aceptar o diferente, respetalo, entonces eu creo que seremos capaces de evitar ese tipo de violencia. E pouco máis teño que decir, nós seguimos traballando, evidentemente sempre abertas a proxectos, non só o tema de violencia, sino tamén facemos moitas actividades aquí, o sabe, sobre todo porque ela ven, porque a veces o traballo diario nunha administración te leva a estar tan encima dos papeles, da normativa, das cousas día, que a veces te olvidas de, non sei como decirlo, de innovar, de traer proxectos atractivos. Por iso é importante escoitar a xente, é dicir, que me escoites, que eu creo que un político, como un xefe dunha empresa, como unha presidenta dunha asociación, ten que escoitar, porque ti tes túas ideas, pero a sociedade enriquece, a asociación enriquece, somos moitas e todos podemos aportar. A mellor a mí se me ocurre poñer isto aquí e queda genial, e outro pon aquí, é dicir, hai que escoitar, hai que aportar. E as asociacións é os que facedes con nós. As asociacións veñen tanto Quim como asociacións de pais pos centros, outro tipo de asociacións do rural, de mulleres, culturais, veñen, expoñen programas. Entón, ti como político que debes facer, como concello cercano, decir, bueno, pois é interesante, é viable, podo facelo, e ir apoiando, porque de pequenas cousas, ora son seus, fai esos 5 anos, era ver que pasaba, e cada ano se me di, non podemos incrementar un poquito máis. É dicir, porque estamos chegando a máis xente. Eso, evidentemente, implicación económica, pero é o que dixen sobre todo ao principio, desde o punto de vista é colaboración, é estar aberto a posibilidade, é axudar, e non sempre con cartos. Entonces, resumindo, porque sabes, eso non quería falar, xa sei, pero bueno. Pero lo estás haciendo moi bien. Sí, verdad, que non sei por que nerviosa, que ya estoy durando mucho. Bueno, pues nada, simplemente decir que do Concello sí creo importante estar ao lado das asociacións de todo tipo. Evidentemente, cando tratamos de igualdade, en consecuencia de intentar previr a violencia de xénero nun futuro que esperemos a medio plazo, hai que estar aí, hai que poñer todos os medios, hai que escoitar. E, bueno, como dixen ao principio, non só para as asociacións do noso Concello, que creo que sí, sempre estamos aí abertos para escoitar cualquier proposta, estades na estrada, estades a vosa casa, e sempre, pois, aquí do Concello estaremos a vosa disposición en canto podamos axudar. Nada máis, bons días e moitas gracias.